Boa tarde. Hola. Ben, vamos un pouquiño mal de tempo, non? Benvidos, grazas a todos por acompañarnos hoxe a este homenaje que a Real Academia fai á figura de Luís Seoane no Día das Letras da Poesía. Nada máis, cedo a palabra ao señor Freixanes. Grazas a todos por acompañarnos hoxe. Boa tarde a todos e a todas. Supoño que se escoita ben. Bueno, pois moitas grazas pola presenza a este acto do Día da Poesía que celebramos todos os anos e que este ano, efectivamente, lembramos a figura, eu digo aí un pouco unha expresión que parece hiperbólica, pero que non o é. A figura xigantesca de Luís Seoane. Luís Seoane é unha desas figuras irrepetibles. Bueno, se cada non tan irrepetible, porque a vida continúa e haberá novas achegas, non? Pero sí no seu tempo irrepetible e da que todos non só deprendimos, senón que admiramos moito. E o que tivemos a fortuna de tratalo, sabemos que estábamos diante dunha figura e unha personalidade excepcional. Excepcional e plural. Por iso abordamos esta xornada dende unha visión pluridisciplinar do que é a súa actividade creativa como poeta, como plástico, como editor, é dicir, hai unha figura moi rica e chea de matices. A miña compañeira María López Sández será quen conduza o acto e eu antes, se parece María, cedo a palabra ao noso conselleiro de Cultura, Territorio, Turismo do Concello. Teño que lelo porque como os políticos van cambiando todos os anos de títulos nobiliarios, pois teño que saber exactamente para facelo ben, que é Gonzalo Castro Prado. Grazas, Gonzalo, pola presenza neste acto. Moitas grazas, Vítor, moitas grazas, Academia. Efectivamente, os políticos, máis que nunca, non? Nos caracterizamos nas nosas funcións polo efímero, non? Que son moitas veces. Vivimos nun tempo onde a estabilidade casi é un ben escaso, non? Onde, efectivamente, nese mundo de 140 caracteres, todo caduca demasiado rápido, non? Estamos suxeitos a moitos cambios. Ás veces, incluso, imprevisibles, se cadra tamén non de todo positivos, pero hai que acostumarse a isto, é a sociedade que nos tocou vivir, unha sociedade que pasou de dinámica a impredecible, non? E, efectivamente, falando de dinamismo e falando, efectivamente, dunha visión poliédrica e plural, como ben decías, non? Temos que falar, efectivamente, de Luís Seoane, unha figura que efectivamente representa, como poucos, incluso ese pluralismo desde o punto de vista creativo que ten o noso país, non? Luís Seoane, efectivamente, na súa faceta creativa é, sobre todo e ante todo, plural, e, sobre todo e ante todo, tamén cosmopolita desde unha visión profundamente galega, e é unha persoa que tamén na súa trayectoria vital exemplifica, non, como moitos, pois unha etapa non moi determinada da nosa historia, terrible, non, da nosa historia, como foi, pois efectivamente, esa etapa da Guerra Civil e da posterior represión non franquista, que se traduce, como non pode ser de outro xeito, na súa obra, porque a obra non é máis que o reflexo, non, da realidade, da historia, non, da biografía e dun momento pois vital determinado. Creo que é un acerto dedicar o Día da Poesía a Luís Seoane e é un acerto tamén precisamente facelo neste recinto e tamén incluso facelo desde un punto de vista reivindicativo. Creo que, efectivamente, a Fundación Luís Seoane naceu cun obxectivo determinado e a Fundación Luís Seoane está, eu creo que nunha encrucillada, casi diría que histórica, tamén para profundizar ou recuperar ou reforzar, digamos, o papel que ten de divulgadora da obra de Luís Seoane.
Efectivamente, creo que actos como este tamén deben de servir para reivindicar isto e actos como este deben de comprometernos as administracións en reforzar precisamente o apoio á labor que fan institucións como a Fundación Luis Seoane na conservación e na divulgación dun legado, non? Creo que efectivamente absolutamente incuestionable e creo que incomparable como de Luis Seoane, desde o punto de vista artístico, desde o punto de vista humano, desde o punto de vista histórico e tamén, como non, desde o punto de vista político, porque, en definitiva, políticos ao final somos todos, non? Na nosa vida diaria. Facemos política desde a cultura, facemos política, efectivamente, desde as organizacións veciñais, facemos política desde o deporte e facemos política na vida cotiá. E iso precisamente foi o que fixo tamén Luis Seoane, transmitir unha visión do mundo, non? E unha visión da realidade tamén que non é máis que transmitir unha visión política desde a súa creación artística polifacética, plural, poliédrica, como é o noso país. Entón, reiterar o agradecemento por facernos partícipes ao Concello da Coruña dun evento, dun acto que creo que é moi importante desde o punto de vista reivindicativo tamén, como decía. Moitas gracias. Grazas, concelleiro. Grazas tamén a Carme, a nosa directora da Fundación Luis Seoane, que andaba por aquí, ali está, e para acollernos na vosa casa, que non é a primeira vez dende neste tempo onde a Academia está en obras na Rúa Tabernas, pois os actos culturais, moitos deles celebrámonos aquí, algo que agradecemos ao Concello e á Fundación Luis Seoane. E agora sí que, para que dea conta dos poetas que van participar, eles e elas, e do músico, xa ten a palabra a nosa compañera María López Sande. Desde a Real Academia Galega celebramos este Día da Poesía 2025 en homenaxe a Luis Seoane, unha figura clave da literatura e a creación galega en momentos históricos marcados pola ditadura, o esgazamento e o exilio. Seoane viviu Galicia e deu expresión ao seu momento histórico dende as dúas orillas do Atlántico e a través de dúas artes. Por iso, hoxe, a nosa ollada e o noso achegamento é interartístico e desde o exilio e o compromiso. Ao longo da historia atopamos algunhas figuras singulares que cultivaron con acerto e mestría máis dunha disciplina artística. Figuras como William Blake, poeta visionario capaz de capturar nun cadro o retrato de Newton mergullado nas profundidades, a escisión entre dúas formas de cultura, a racional e a pulsional, a científica e a humanística. Entre nós tamén o fixo Castelao, convidándonos a ampliar as marxes do concepto de macrotexto, para agrandalo e facer abranguer un complexo semiótico que funde o debuxo e a palabra. Hoxe achegámonos a outra desas figuras senlleiras, especialísimas, únicas, Luis Seoane. Comezaremos viaxe da man de Xesús Fraga, que tira do fío dunhas imaxes para chegarnos a unha cerna arrepiante da nosa historia, que estivo xa no xermolo de Virtudes e Misterios, obra que lle valeu o Premio Nacional de Narrativa, e que se vencella por un fío misterioso a Luis Seoane. Comezamos. Moitas gracias por participar neste acto. Parabéns á Academia por elixir a Luis Seoane. Parece mentira que, con toda a súa obra, aínda digamos que temos que reivindicalo. Eu fago o que podo bebendo cinzano, pero vese que non é suficiente. Moitas gracias á Academia por convidarme. Moitas gracias a Víctor por nomearme poeta, que non o son, pero por convocarme con esta extraordinaria alineación de poetas. Gracias a María López Sández por reparar en min, a académica Marilar Alexandre tamén, que foi quen notou ese vencello biográfico entre Luis Seoane e a miña familia, e tamén as persoas da Academia, Nélida Cosme e Lola Sánchez, por ser tan
agarimosas interlocutoras. Eu vou falar de 3 mulleres. A primeira chamase Manuela. Velaí está. Ollen para ela. Chámase Manuela Rodríguez. Dínolo o cartel que lle pendura no peito. O mesmo que tamén nos di que é analfabeta. Un cartel xa que logo ela non puido escribir, mesmo se fose noutro idioma que o francés desas palabras. Non foi a súa man, esa man de dedos deformes, a dereita que agocha quen sabe por qué, a esquerda. Non son mans afeitas a escribir. Son de criada, de labrega, quizáis de obreira. Outra man escribiu esas palabras en francés. El s'appelle Manuela Rodríguez. El é analfabet. Aidela, Genève, 1963. Manuela é dobremente analfabeta, na lingua de seu e máis na desa nación allea, capital Xenebra, na que se atopa. Ese duplo afastamento pode multiplicarse aínda máis. As palabras falan de Manuela en terceira persoa, como se ela non estivese presente. Que pensará Manuela dese cartel? Saberá o que di dela? Quizáis o intúan as olladas nos rostros dos que sí saben ler, aqueles que tal vez se deteñan ante ela e logo sigan co seu camiño, facendo caso omiso da mensaxe. Aí dela. Axúdena, un imperativo, mais sin forza, porque os imperativos só teñen forza en grau proporcional a quen os formula. E Manuela carece dela. Tivo outra caste de forza, pero perdeuna. Ou roubaron ya. O imperativo é, en realidade, a súplica que Manuela non sabe enunciar. Unha chamada de socorro, nun lugar e nun tempo, pero a interpelación trascende eses marcos e chega ata nós. Anos máis tarde, Manuela segue a concernirnos. Manuela semella portar ese cartel como a Xesús cargou co seu INRI. Cando pintou o seu Cristo obreiro crucificado, Luis Seoane non fixo evidente esa inscripción, ese INRI, da que só se adiviña un farrapiño. Mais ambas figuras comparten a brancura que se sitúa no centro dos lenzos, no cartel de Manuela, na camiseta de Xesús. Unha cerna de inocencia, un corazón puro. A Cristo deulle unha definición maior. En boa medida coinciden as liñas e as cores, nas mans, sobre todo. Mais en Manuela hai disonancias. Trazos e planos axéitanse mal. Algo nela tamén está mal. Nas mans, sí, pero sobre todo na cabeza. Nela, Manuela cubilla 2 rostros, como a un xano doente. 2 rostros que se superpoñen. Non é unha duplicación, é un esgazamento. Un revirouse de perfil. Cara onde mira? Cara ao pasado ou cara ao futuro? Non o sabemos porque lle faltan os ollos. Non temos mirada que seguir. O rostro frontal ten outra eiva. Faltalle a boca. Manuela é analfabeta e en Suíza tamén é muda. Porén, si ten ollo. Un ollo sollo, como tamén o tiña outra muller da que nos falou Seoane. Entre comiñas, un ollo duro e frío como a un croio. Dinos nun verso de Fardel de Exiliado. O de Manuela non é duro nin frío, é mol e feble. É o ollo dun animal bravío extraviado no territorio alleo do asfalto nocturno, a mercé dos faros dun automóvil. O tapetum lucidum, o mecanismo natural que lle permite ver na oscuridade, ficou cego polo exceso de luz. É un accidente a piques de suceder. Tamén o é Manuela. Está a piques de tolear. Como toleara a muller do ollo duro e frío, a vella da que se fan cruces e lle quintan pedras, pois resulta que antano foi moza velida, mais toleou cando o home emigrou a América e nunca volveu. Chamábase a tía Medusa. Falemos de Dolores. Para vela,
precisamos ver a Manuela. Manuela e Dolores e Manuela. Dúas mulleres nun mesmo corpo, mais con cada en seu rostro. Dúas mulleres sobre a tea, como eses palinsestos pictóricos de artistas pobres ou arrepentidos. Ou o esgazamento dunha muller en dúas. Porque para ser Manuela, Manuela primeiro foi Dolores. Seoane soubo de Dolores pola nova dun xornal, La Tribune de Genève, en abril de 1963. Grazas ao impagable labor investigador de Elena González, tamén nos podemos ler agora o que el leu. Unha española analfabeta chegada de Grisón tolea na estación de Cornavín, é o titular. Unha viaxeira de segunda clase, española, de 37 anos, con 3 fillos en España e un cartel escrito en francés e máis en alemán. Xa sabemos o que di. Dinos a nova que a malpocada, e cito literalmente o xornalista, regresaba á súa aldea no Ourense, logo de traballar nun hotel. Nin os intentos dunha integrante da entidade AMI de la Jeune Fille nin da Agrupación Católica Española foron quen de axudala. Non deixaba de berrar e de dar puñadas. Logo caeu nun estado de prostración e cubriuse con un abrigo azul. Esvaecemento que as autoridades aproveitaron despois de debater que solución escoller para inxectarlle un somnífero e metela no tren a Portbou, onde xa outros se farían cargo dese, e volvo a citar o xornalista, drama do desarraigo. Seoane seguiu as novas posteriores do caso que recontou nas emisións por radio de Galicia Emigrante. Alí critica a omisión das partes implicadas. Di Seoane, foi a solución hipócrita dunhas xentes a quen as facilidades da vida e comodidade acadadas como produto, sobre todo de especular coas derradeiras guerras, fíxolles perder sentimentos humanos. Deshumanizaron a unha muller en situación de necesidade extrema. Seoane compara o cartel co dos leprosos na Idade Media ou a estrela de David que os nazis obrigaban a portar os xudeus. Lonxe de consideralo un acto de bondade, dino Seoane, fería fondamente a súa sensibilidade e con seguranza fixo a reflexionar até a locura en col da súa condición e de aqueles que lían o cartel e pasaban indiferentes ou sorríanse sinalábana. Non é casual que Seoane se refira a Dolores como obreira, igual que o seu Cristo. Tampouco é a chamada de atención á súa saúde mental. Emparenta Dolores con Carmen Varela, a criada que estrangulou a súa ama pola música, protagonista dun cartel de cego de Isaac Díaz Pardo. Carmen non entende o inglés da ama, mais si a música coa que lle fala. Ata que esa música cambia a un ton maior e raposeiro que a rapaza lle mete medo, desembocando no crime de Londres. Seoane e Díaz Pardo, estreitos colaboradores de tantas empresas pioneiras, coinciden en sinalar as patoloxías mentais enraizadas da emigración. A tía Medusa, Dolores, Manuela e moitas outras. Agora falarei de virtudes. Manuela, Dolores e virtudes. Óllena. No centro, rodeada das 3 fillas, Isabel, Leonor e Elena. Sobre esta fotografía escribín nun libro, citado antes, botando man dun recurso infalible, a cita de Tolstoi sobre as familias. Que queren que lle diga? Estaba moi canso ese día. Cando escribín sobre elas, non sabía que José Ignacio Carnero abrira a súa novela Ama deste xeito. Empeza así a novela. Non é que todas as familias felices se parezan as unhas ás outras, senón que como estiveron tan ocupadas sendo felices, non atoparon o intre de poñerse a escribir sobre si mesmas. É o esquecemento e non a felicidade o que fai a esas familias iguais. Algo semellante podería dicirse das familias humildes. Como estiveron tan ocupadas traballando, non atoparon o momento de volver sobre si mesmas. Os pais de José emigraron do corazón da Galicia campesiña,
espíritos afíns ao Ramón Cernadas de Seoane, e instaláronse en Bilbao, cidade de aceiro e cemento, como dicía Seoane. Ela limpaba casas e el traballaba na siderurxia. Tamén a familia de Virtudes era labrega. Ao fío da cita de Tolstoi poderíamos reducir o mundo a categorías binarias: felices e infelices, labregos e señoritos, analfabetos e instruídos, obreiros e patróns. Bueno, xa sabemos que todo é moito máis complexo. Mais a estirpe de Virtudes foronlle asignando esas categorías, como cousas que encaixan pola súa natureza en cantan seu recadro. Velaquí temos o censo de Betanzos de 1936. Virtudes ten 11 anos. Comparte, cando as irmáns e a nai, que ten 35 xa, a mesma condición. Son analfabetas. Só do pai se pode responder sí a esas dúas preguntas que están na columna da dereita. Sabe ler, sabe escribir? Do pai tamén se afirma que é labrego. Un fado inevitable. Así naciches, así vivirás e así morrerás. Coa suor da túa fronte traballarás a terra que non é túa, pola que pagarás os foros con ferrados de trigo. Emigrarás. Como lle pasara a ti a Medusa, o home de Virtudes, o meu avó Marcelino, emigra a América. Cítase o ane da América, un continente co chan de ouro, din os xornais. Marcha a Venezuela coa foto que vimos antes. Manda cartas sen cartos, e logo tampouco cartas. Virtudes traballa, como lavandeira e camareira, como labrega, obreira. É unha bella obreira. E como o traballo arreo dá moi pouco diñeiro, emigra. Non agarda polo home, non murcha. Ela tamén navega, aínda que non soubese do verso. No Montserrat fai a travesía a Inglaterra. Non tolea coa espera e tampouco tolea en Londres, aínda que na primeira casa na que serve case a matan de fame. En 1963, cando Dolores volve de Suiza, leva canda ela a maior das fillas, a Isabel. Fan o traxecto inverso ao que fixo Seoane en 1949. El vai noutro barco, pero gústame pensar que son elas as mulleres que nesa travesía debuxou na cuberta. Os clásicos sono, entre outros motivos, porque falan de nós antes de que nos o saibamos. As leis da colmea son estritas. As abellas obreiras prohíbeselles proquear. Por iso Isabel só pode reunirse coa nai cando acada a maioría de idade, cando ela tamén se converte en obreira. Dúas obreiras galegas que fan certa a regra de farrar. Cantas máis abellas traballan en conxunto, maior é a súa produción individual. A solidaridade dunha nación emigrante. Dice Seoane: eu deféndoos como pobo. Cando son centos de miles os que saen dun país cara a outro, é como se tratara dunha invasión pacífica e van creando historia. E tamén, cando son centos de miles, algo fan sempre pola súa terra. Claro que fan. Co seu traballo, Virtudes e Isabel creban a roda da infamia, a do analfabetismo e a da pobreza. A emigración exíxelles sacrificios, pero dalles ferramentas. A Isabel dalle unha outra lingua coa que se gañará a vida como docente, a súa vocación frustrada. E rachando coa cela que couta a abella obreira, dalle tamén un fillo. El herda as linguas e a máquina de escribir, o primeiro que Isabel mercou cos seus cartos como emigrante. Co tempo, ese meniño e as súas curmás chegarán a ir á universidade. Pero falta un estigma por rachar. Aínda que o diga o censo de 1936, Virtudes sabía ler e tamén sabía escribir. A mí mandoume cartas e mandoume tarxetas nas que me felicitaba polo meu aniversario.
E cando 50 anos despois, por fin hai novas do home extraviado na América, ela escríbelle unha carta da que entresaco estas frases. Pasou tanto tempo que os netos xa son mozos e nós xa maiores. Pero se Deus quere, hai moito tempo por diante para nós. Marcelino, pensa que eu te quero, que non me esquecín de ti. O que pasou, pasou. Pero pola miña parte xa sabes o que tes que facer. E Marcelino volveu. A ver, sabía escribir Virtudes ou non sabía escribir? Virtudes, por certo, morreu hai agora 20 anos. Antes falábamos das maldicións bíblicas. Hai moita xente que mesmo literalmente cree que na Biblia empeza todo. Bueno, imos acabar coa Biblia. Digo Deuteronomio que non esquezamos cousas que viron os nosos ollos, que non se aparten do noso corazón todos os días da vida, que llas contemos aos fillos e aos netos. E niso termamos e teimamos. Lest we forget. Moitas gracias. Aínda coa emoción na pel avanzamos na nosa viaxe a raíz profunda do significado de Luis Seoane, da man de Elena González, especialista na obra do autor, que nos achegará a súa figura a través dunha intervención que, conectando co anterior en ese fío que as une, leva por título A emigrante, paria de nación, clase e xénero. Boas tardes, bona tarda. A ver quen lé despois de escoitar a Xesús. Moitas grazas á Academia por organizar o acto, por darme a oportunidade de poder retomar a Seoane, de poder encontrarme con xente que admiro, leo e seguirei lendo, e sobre todo a quen facedes posible que este acto vai adiante de verdade, porque detrás destes actos e destes micros hai moita xente coordinando, traballando, facendo posibles libros tan fermosos como que fixestes para este Día da Poesía. Tamén quero agradecer o feito de poder organizar, de pensar esta festa da poesía, para pensar o verso e o compromiso. Por iso non podo deixar de lembrar con tristeza a fotógrafa Ana Turbau, que nos deixou hai uns días, nin deixar de mencionar con dor e rabia o xenocidio continuado de Palestina, que non nos deixa desde hai ben décadas. Imos ao fío. Xesús Fraga preguntou se lle podía enviar a nova que inspirou un dos cadros icónicos de Seoane, ese emigrante que xa vistes, que se trata dese retrato da muller co Elsa Manuela Rodríguez, etc. O certo é que non tiña a nova porque mencionara esa información por bibliografía interposta no meu libro Luis Seoane, Vida e Obra. Mais Xesús Fraga preguntaba, cumprí a resposta e apareceu efectivamente en La Tribune de Genève, na sección de sucesos. Dolores R., 32 anos, tolea na estación de Cornavin, en Xenebra, cando retornaba á aldea nativa, en Ourense, onde quedaran os fillos. As autoridades suizas, nun exercicio de manifesta violencia institucional, dubidaban se hospitalizar a coitada ou zafar meténdoa no tren ata Portbou. Desde alí, desde Portbou, aínda debía coller polo baixo 2 trens máis para chegar á súa casa. Esa migrante galega, paria de emoción, clase e xénero, encarna a violencia interseccional da experiencia migratoria, o desarraigo da orixe, a xenofobia nos lugares de paso, a vulnerabilidade e fortaleza da nai obrigada a deixar os fillos, orfos de viva, para lles procurar a vida. Se non fose porque Seoane pintou o cadro, este sucedido real ben podería callar como poema de a maior abondamento. Para Seoane, as artes visuais e o poema constitúen a mesma materia creativa. Agudo observador da vida cotiá e ávido lector, descobre nos recunchos das cidades e dos xornais heroicidades máis ou menos anónimas e, sobre todo, as vidas migrantes pola casca amarga.
A figura de auxiliado fusionase coa do migrante económico, suxeitos ambos ao réxime afectivo da infelicidade, do transterro, da derrota, do desarraigo, como lle ocorre ao propio Seoane, por máis que el tiña o privilexio da nacionalidade arxentina. O poeta Seoane teima en singularizar a emigración galega recuperando nomes e experiencias, poñendo en relación unhas con outras, pero tamén con outras comunidades migrantes, para compor así un mosaico ata entón inédito na cultura galega de vidas e mitos, fracasos e logros. O mosaico é unha das metáforas da nación que é suma de singularidades e desprazamento. Outra das súas metáforas é a de Galicia como un grande barco. Antes de José Saramago fabular a xangada de pedra, Seoane elixe esta metáfora da construción flotante para explicar a nación desancorada e estarricada polos continentes, aquela que chanta os seus límites xeográficos nos lugares ata onde chegan os corpos. Cando mozo, Seoane estivo a piques de converterse nun poeta de vanguarda. Gregorio Ferreiro relata esa figura autorial incipiente, a do estudiante que ía para abogado e lle prestaba tanto a literatura que ilustraba as cubertas dos libros de poesía que saían do prelo de nós. Del, de Seoane, quedan 9 composicións exhumadas e máis un libro perdido, Seica, que consta no expediente xudicial incoado a Castelao en 1937. Cando Galicia cae baixo a bota de Franco, Seoane resolve exiliarse no país onde nacera, a Arxentina. Para Cid Cabido, el é un emigrante de nación, ou para dicilo coa teoría francesa, é un tránsfuga, sempre no entrevé entre as comunidades-nación sentidas e vividas. Na doraceda do republicano transterrado, prende a xiña un poeta de guerra que escribe elexías aos fusilados Alexandre Bóveda e Ángel Casal, e logo, a modiño, vai medrando o poeta social. Publicou, como ben saben, 4 poemarios, todos en Bos Aires e en galego, aínda que o Asilio Losada, compañeiro de conversa nas estadías do pintor en Barcelona, desafía a ler como poemas en prosa os limiares que Seoane escribe para os cartafoles de gravados. Abrandaina Seoane co imprescindible Fardel de Isilado, 1952. O proxecto inicial fora un álbum de ilustracións e poemas que ia titularse Fardel de Emigrantes. Aí están Ramón Cernadas coa súa muller María Fernández ao servicio do Virrei para poboar o suposto deserto da Pampa. E digo o suposto porque a historia decolonial restitúe por fin a humanidade dos povos orixinarios e os seus dereitos sobre aquel territorio. No mesmo libro recupera o traballador que, mergollado nunha campá, puxo os fundamentos da ponte de Brooklyn e tamén baleeiros e cazadores de focas e xornaleiros nos campos de maceiras de California. Non se limita a ofrecer apuntamentos para o Arquivo de Emigración Galega, senón que, como no cadro de Tarsila do Amaral, Operarios, mostra a clase traballadora transterrada que compón a América mestiza poscolonial, dito en palabras de Seoane, competindo no amor o mester cos emigrantes de todas as outras castas, brancos, amarelos, negros, xentes de apelidos estranos. O seu segundo poemario, Na Brétema Santiago, de 1956, recúa a Idade Media para fabular a idade sen tempo de Sanero, un pasado de temporalidade suspendida e contrastes románicos. Sempre coa certeza antifascista ao lombo, pecha o libro cun poema sobre a represión de 1936. Versos de Seoane. A filla do zapateiro, do ferreiro, do sastre, era levada en camisa polas rúas, marcadas a fogo, 3 letras na fronte. No terceiro libro, As cicatrices, de 1959, marca unha fuga. Nel recolle a dor ininterrumpida dos restos e as lañas inmemoriais dun pobo ferido pola emigración, a resistencia, o exilio, a perda. Di Seoane, dende fai séculos loitan en Galicia os homes cas ratas, vencendo sempre as ratas. O poeta exiliado sábese vencido baixo a bota de Franco e non volverá a publicar poesía ata a maior abondamento, pero xa en 1972.
Un libriño que Díaz Pardo considerou un pequeno monumento porque soubo ler nel un memorial á heroicidade silandeiriña das vidas migrantes e tamén cumprida sátira dos ananos. Demorome neste libro Serodio que revisa e conclúe Fardel de Isilado, escrito polo poeta Xabello instalado en Galicia coa saudade do retornado melancólico. Os versos son espidos, renxen e incomodan coa dureza da crónica. Todo foi verdade, defende Seoane. Así recolle a heroicidade dos homes excepcionais con abundancia de nomes propios. Antonio Soto na Patagonia, Xosé Martínez el Gallego en Cuba. Aparecen tamén mulleres que protagonizan sucesos estarrecedores. O caso da bella nai que morre no medio da neve tentando visitar os fillos desterrados e ciscados por diversas vilas de Castela. Ou o caso de Celsa R.I., pescantina e viúva que se suicidou de vella aos 45 anos. A elas, a súa identidade apúxollela a morte ou cortar os lazos de familia. Como diantei, Manuela Rodríguez podería sumarse a esta xenealoxía de mulleres que, malia o todo foi verdade, non escapa a tentación da mitificación da figura sacrificial. No mesmo libro aparece o poema Outro canto aos emigrantes, continuación de Cantiga aos emigrantes de Fardel, onde o aguillón satírico xa parodiara as forzas vivas e máis a segunda xeración migrante, é dicir, as señoritas Robaliza, Cuxa, Troita, Arrán, arroupadas de cartos, e os señoritos fillo de papá preguizosos, tidos perdidos, cartos a moreas. En a maior abondamento pasa da parodia a denuncia e engade unha figura non representada, a dos galegos proxenetas e donos de hotéis, a quen Seoane se refire despectivamente como alcaiotes, burdeleiros, terceiros, propietarios de hoteles a tanto por hora. O poema volve a ofrecer evidencias do todo foi verdade e da empatía pola extrema subalterna dunha explotación prostibularia que aturan mulleres galegas de toda condición. Para Seoane, estas prostitutas galegas, a pesares da vileza do seu oficio, deshonraban menos o pobo onde naceran. Eran as máis humilladas, as máis pobres de todas as mulleres. Non son os galegos os únicos que explotan sexualmente as mozas que chegan a América en triángulo para gañar diñeiro coa súa xuventude, como di cínicamente un proxeneta de Le Chemin de Buenos Aires de Albert Londres. Coas ferramentas da historiadora Pilar Cajiao afirma que a emigración e prostitución ían da man e, de feito, o acoso ás mulleres comezaba na travesía. O barco era, esta é unha frase moi famosa, a gran escola de corrupción. Seoane non ofrece ningún retrato singular dunha prostituta que nos permita coñecer o seu caso e se cadra incluíla na xenealoxía feminina do poeta como unha figura con potencial mítico, como Manuela Rodríguez ou Celsa R.I., porque a intención do poema é a denuncia do proxeneta, non da prostituta, que aparece apenas como víctima. Tampouco fala Seoane das criadas expostas á explotación e á violencia sexual, se cadra porque esas vidas en consideración se perdían na hermética e hipócrita esfera privada. Ni tampouco menciona as material girls, aquelas mulleres que, grazas ao traballo sexual, acadaron o diñeiro ou a posición que lles eran negadas na aldea de orixe. A contextualización histórica e o proxecto poético mesmo de Seoane dan razón abondas para entender por que esas figuras ausentes non mereceron máis mención na súa obra, coa continuidade metafórica entre migrantes e matria, mas compre escribilas en falsa moral, humanizándoas coas súas contradiccións, como se fixo con Carolina Otero, La Belle Otero. Seoane traspasa a particularidade da crónica de sucesos para convertela nunha evidencia rechamante das fendas sociais. A postergación da ética dos coidados, ou se se quere da elemental solidariedade a prol do beneficio económico. A ausencia de responsabilidade no vivir con na comunidade de orixe e na de acollida. A naturalización da migración económica e a súa subalternización. Un réximen afectivo paradoxal marcado pola felicidade, a saudade e a dor.
Seoane non escribiu o noso presente, pero soubo captar as fendas do tempo detido das migracións. Seoane inaugura un arquivo dos corpos desprazados ateigados de vidas e onde o poema rompe as inercias da lectura. Porque unha nova de sucesos pode estarrecer, pero é o poema o que sabe dicilador. Grazas. Moi ben, pois, tras a emoción fonda da evocación de Xesús Fraga e tras mergullarnos na forza que a emigración acadou na vida e na obra de Seoane da man de Elena González, imos escoitar a primeira peza musical desta tarde, non? Porque no interartístico a música sempre está concomitante coa poesía. Imos escoitar unha peza que conecta con todo isto que acabamos de escoitar. Emigrantes no mar, Tino Vaz. Seoane que iba e viña de Argentina a terra, da figura ao abstracto e viceversa. Sen vacas, sen a fala, sen as veigas, tamén no mar se perden os galegos. Labregos, afiadores, man sen ansia, sen casa, xa sen terra como os ventos. Perdidos polo mar prala de Vigo, entrando no ignorado monstro océano. Mais alá desas illas verdecentes, sen casa, xa sen terra como os ventos. Y mar cegaches todo en luz y en vidro, nuberaches a mirade ao mesmo tempo, aviches mil vieiros, fuches ninfa, e canta elevos homes do seu seido. Auga sensual de sal e loirarea, auga que tivo a culpa como debo. Frauta verdosa serpe azul engado, leito de bico infindo mole fresco. Ponte en mar no teu lombo o seu gran soño
de viaxes con saudade, con regreso, refrea contra nós o seu esquezo. Trai pra Galicia todos os galegos. Soñaron máis que naide foron puros, esculcantes de espacio e vida imperio, sinceros e quixotes da auga femia, no teu ritmo se foron como nenos. Na homenaxe a un poeta non podía faltar a poesía. Damos paso a esta parte de recital poético onde 6 poetas van dialogar coa obra e a poesía de Luis Seoane. Comezamos con Carlos Negro, quen querería quizáis ter falado da emoción das cartas que atravesaban o océano cosendo feridas cando as distancias eran outras, mas que se sente interpelado polo tratamento directo na poesía de Seoane da prostitución da que xa aquí se falou. Nalgúns dos teus poemas, dislle, mencionas ratas e proxenetas. E de aí, da poesía de Seoane en Outro canto, os emigrantes, a voz propia que retoma o fío en Hotel Carioca. Boas tardes. Quixera agradecer este convite, síntome moi honrado de participar e de que a Real Academia Galega pensase en min. Estou moi contento de compartilo con estas maravillosas poetas, escritores. Para min é unha honra. E, sobre todo, é unha honra como lector poder descubrir de novo a un autor que temos mitificado o mellor, pero que non temos tratado o suficiente nin honrado o suficiente. Xa dixo Helena, e dixo moi ben todo o que pasaba coa prostitución nos libros de Seoane, me parece algo que me chamou a atención e que prendeu esa pequena lámpada de luz que nos permite reescribir, que é o que facemos todos e todas. Desde ese lugar, desde a maior abondamento, comparto con vós Hotel Calquera. Cito os versos que máis directamente motivaron o diálogo. Hotel Calquera, cecais un nome saudoso e compañía. Anúnciase absoluta discreción. Desde unha beira lamacenta do Río de la Plata esténdese un verso tan longo que atravesa toda a inmensidade do océano ata chegar á cociña de leña dunha aldea do interior de Pontevedra. Podería ser 1959 ou 1972. O fío de tinta que pide acuso de recibo agocha unha cicatriz gallada. A bifurcación da estirpe nun prego dobrado en cuartillas. O trazo da caligrafía como un cable de aceiro entre Vigo e Buenos Aires. O dedo índice guía o responso comunitario. Cada liña é a doa dun rosario de ausencias. América, unha esdrúxula demasiado extensa para gardala dentro dun sobre.
mellor depositala na lacena, a carón das estampas da Virxe e da caixa dos medicamentos, para que siga a levedar o formento da morriña, un reloxo pendular de lembranzas que se remoe en silencio ata a vindeira misiva. E cando a distancia por fin se traduce a lunfardo, o envío remata na recepción dun hotel de nome evocador, onde se cronometran por tramos as citas clandestinas. A discreción empresarial é absoluta. En cada cuarto, unha toalla, un desinfectante e un colchón de poliéster. Nos anuncios, o reclamo dun alcume que leva o trazo dunha hipérbole. La hermosa galleguita de oronda orografía. Esa flor de xesta que nas cartas aínda responde por Carmiña. E así desemboca o Río Grande no Atlántico, a arrastrar en enxurradas miasmas do mercado, de magnates que engraxan a cadea de montaxe das alcobas, cupidos endurecidos nos arrabaldes da miseria, alcaiotes de sorriso azul e dente de ouro. A honra desa metáfora chamada Galicia. Presuntos cabaleiros con ludro nas medallas, ansiosos por volver a unha patria como esta polo mofo, que non sabe cantos emigrantes se foron de putas, co corazón hinchado de saudade. Moitas grazas. Da poesía á obra plástica. Alba Cid parte da imaxe Muller con pedra do ano 1944. Neste país no que as mulleres levaron tantas veces o peso do mundo ou da vida na cabeza, termando de cestas ateigadas camiño da feira ou polos camiños, esta muller con pedra revístese da aura mítica dun Hércules sostendo o mundo. Alba Cid. Pois moi boa tarde, moi agradecida ao convite e polo convite á Real Academia Galega. É un prazer poder pensar e poder enviarlle esta carta de amor colectiva a Seoane. Non por acaso é un dos artistas que coloquei no seu día, unha das miradas que coloquei precisamente na dedicatoria do Atlas, non? Xa o citou Helena. Igual que Seoane inaugura un arquivo dos corpos desprazados, é curioso como repara noutros detalles, non? Entre eles ese, o feito de as mulleres levaren tantas cousas na cabeza. Nos cadros de Seoane levan sellas, levan zocos, mas tamén chegan a levar penedos como este, chegan a soster penedos como este. Faime graza pensar que nos nosos días existe unha conta arquivo de Instagram, un deses arquivos vivos, non? Que precisamente se dedica a recompilar mulleres sostendo cousas, non? Ou mulleres que tiran de cousas pola rúa, mulleres, en fin, que teñen abondo que facer no día a día. Ese debuxo de 1944 tirou por min. E inicialmente, nunha pequena reflexión, fíxenlle a Seoane compartir merenda con outra artista que admiro, que é Etel Adnan, e incluso con algún poeta máis. Así que imos con esa reflexión de inicio, que di: era botánica a inspiración das columnas dóricas, das coroas romanas, dos coros góticos. Cando dis inspiración, que queres dicir realmente? Con liña sinuosa e limpa, Luís Seoane preséntanos a construtora de paisaxes, a Moura. Nada anuncia o extraordinario, leva un penedo sobre a cabeza, como se levase unha sella, ou máis leve aínda, un pazo erixido en algodón de azucre. Viches o seu rostro antes.
Acerca da integración das artes, Seoane insiste na importancia de crear desde o coñecemento das formas familiares, das voces secretas da morfoloxía. Non renuncia a técnica ningunha, se pasa pola natureza, argumenta, é para alcanzar a imaxe interior. A arte representa o invisible, o persoal, o xamais expresado, afirma Seoane. A poesía alcanza o non dito e deixa o por dicir, respóndelle Etel Adnan. Na miña mente, ambos comparten pincéis, brindan por Paul Klee, fundan mares e lameiros a partir de bandas de cor, achegan o prato de ameixas que el pintou en 1960, o do poema de William Carlos Williams, penso que non hai dúbida, e dan conta delas. So sweet and so cold, como as cores ou a colisión das artes. E imos co poema. O poema leva por título, como non, Muller con pedra, 1944, tinta chinesa. Como se non bastase coa pedra, dun suposto latín vulgar bastare, soster en peso, calquera das construtoras de túmulos deste reino encamiñase a serra do Laboreiro mentres fía con 7 fusos a un tempo. Fai pé nos xistos de Ordes tecendo un vestido. Bordea o cadramón, risco dixit, cun pequeno ou 2 baixo brazo. Poderían ser comerciantes persas, que traen senón un mostrario de bóvedas celestes, regueifas enfornadas 7 estadios baixo terra, chispas e montañas en suspensión. As pedras avalan hipnóticamente sobre as súas cabezas. A carga distribúese de xeito máis equilibrado sobre as columnas. É significativo, estatutario, queres dicir, tal vez arcaico, que non opten polo mandil ou os cestos, como as bretoas. E, en fin, pouco importa o que a literatura científica diga sobre a influencia do xénero no equilibrio. Só elas, elegantes como ánforas minoicas, dominan o centro da gravidade do corpo e do planeta. Quen podería resistirse a ese xesto? Nalgún momento do relato pousan as pedras. Dispóñenas pulcramente a modo de arca ou ovo granítico. Noutros, acontece o cataclismo, as cintas do mandil ceden e as rocas quedan ciscadas polo territorio, como se alguén reventase o colar das formas. Ningunha extensión volve ser a mesma. Con elas, péchase o sol, encontran os raios unha cela en cada penedo da paisaxe. Ilumínase o sentido de pecharse. Como se non bastase coa pedra, coñecemos o ouro que flota dentro. Moitas grazas. Anxo Angueira lévanos o mar de Seoane, o do exilio, o dos proxectos, botella ao mar, mar dulce de mar a mar, o Seoane das embarcacións e mariñeiros, dos poemas de Dornas, da Galicia, xigantesca nao no océano da historia. Moi boa tarde e moitas grazas polo convite. Efectivamente, o mar para Seoane era algo moi importante desde o punto de vista biográfico e tamén desde o punto de vista artístico, para a súa plástica, para a súa literatura. El ten un poema con este título, Galiza, un xigantesco barco, que xa falou tamén Helena. Vou ler a parte final deste texto. Cima dun xigantesco barco rodeada de sereas por 3 bandas e pola outra azurrada por un monstro terreal, labras humildade á terra, fora de ti, pasturando, teugando, fora da terra, descurando, cuidando os teus exoterras,
xeración tras xeración, enarroutado, quedo e ficado o exilio, dende fai miles de anos os teus mortos. Eu quero homenaxear a Luis Seoane con un poema que ten por título Hortelín de Rosiña, que non son embarcación moi grande, son embarcación dúas dornas, moi pequenas. E tamén quero homenaxear a quen as fixo, a quen enterramos onte, que era Ramón Blanco, Monchito da Arousa, Monchito do Cabodeiro, na Arousa. As dornas teñen nome de femenino. Estas teñen por nome Hortelinda e Rosiña e xuntáronse para facerlle homenaxe a Rosalía de Castro, para Luis Seoane e Monchito da Arousa. Entre as brañas, o poema moi longo, vou ler só unha parte. Tal e como pediu o señor presidente da Real Academia. Entre as brañas do Ulla, dúas dornas arriban a mallante de Ullós e Ariño en Vilarello, Ribeira de romper e de partir en fiestras, Rosalía, Hortelinda e Rosiña. A Valroadas pousan as escoras, no canaval espeso do esteiro, xuntan nas rebadoiras as bandas de arca, o meu e couse, Laíño con lestrobe e as canas brúan na bujina, un aviso de velas invasoras, con aparellos de festa, Hortelinda e Rosiña. Dormen varadas na ribeira, semafor da mornura, ao lume de resío do cantar dos cantares, ao sol da noite de verán, das 100 lúas de Xúpiter, Hortelinda e Rosiña. No principio, a vida e maila morte foi o verso, proa fendendo foulas por entre as tebras abismais e furacáns nas augas rompendo a vena hinchada, Hortelinda e Rosiña. Encho mar da Arousa, se me caie de collier, se bon pipita le sabe, na miña escola de Chenlo, Hortelinda e Rosiña. Sur la sable, sur la neige, Hortelinda e Rosiña. Santo Amaro non é santo ningún no santoral que impoñen as igrexas estranxeiras coas súas motos acuáticas. El navegar navega en Sálvora, decote larga escota para entrar flavexando pola canle de area que hai ao norte de Noro e do muiño de Caldas, Hortelinda e Rosiña. Allaso de Aguiño, Monchito da Arousa, Hortelinda e Rosiña. Amasar en Belhaso e máis na horta do Val, Evos, a máis fermosa de todas as estrelas, Hortelinda e Rosiña. A Hortelinda chegou de Ons guindando pola banda de Icobao lembranzas de luceiros abrazados, aloulada do hórreo da luzada, temporal de alboradas ao canastro, Hortelinda e Rosiña. A Rosiña foi a Sálvora e volveu co temón amarrado por Sorreja, con vento fresco do nordés, erva de namorar, pañada nos lameiros dunares das ribeiras da Baia Anaón, nos cantís e rochedos da túa furna, cova, boca, buraco do inferno, Hortelinda e Rosiña. As mulleres de Sálvora van bojando co viño medieval a mollo por medida dereita da comarca, a lontreira do Carreirón, a área desecada, a Bensa, os Hidoiros, Mañóns, Tourís, Punta Moreira, Tarajoña. Estes son os seus nomes, Hortelinda e Rosiña. Elas son fío por coser, a derrota do Estrinque, Penélopes no mar, as costureiras, Hortelinda e Rosiña. Polo Anllóns, a Pondal en Ponteceso, desamarrando en Camariñas de Ica Ponte do Porto, de Pasaia e Trincherpe a Salvaterra do Miño, para fondear no Festival de Poesía do Condado, Hortelinda e Rosiña. Recóllevos
Ergo vos do mar, regatas do Sepelo e máis do Bao, dos Faros, do Salnés e Calmoseira, Porto Meloxo, Pedras Negras, Lajareu, travesía a Palmeira, o Peirán máis salados, señoritos, Jesuiné pour te connaître, regata das regatas, Volta a Arousa, Hortelín de Rosiña. Non cabemos na cuncha, nin no panel de Couse, despois de orzar en todo no centro da espiral da Vía Láctea, deixando a Caronsiña o brazo bretemoso do seteiro, dormiremos na tilla correndo o vendaval de baixos, de Ajiño a Corruedo, por séculos de séculos. Hortelín de Rosiña, fainos, Monchito, dornas que entren de proa na taberna aberta día e noite da Jaliana, na Pedra Paz de Lira, na que houbo algunha vez na Illa da Lobeira ao pé do Pindo. Que beban virasóns e fumasos de largo ou de través, que canten en bolina improvisada, lévame, lévame á beira do mar, co comunal patrón Baioruxío, e o rol do neivivar cuberto cos nosos corazóns. Hortelín de Rosiña, fainos, Monchito Dorna, que beba os ventos, con náufragos, con encalmadas, con todos os nincures e horizontes que nos testou Manuel Antonio cando alou da poutada para sempre, no Peirán de Cerdeiras, Hortiña que tanto amei, en asados, Rianxo, Hortelín de Rosiña. A miña Dorna é miña. Open the window, I want to see the sea. Hortelín de Rosiña. Non temos GPS, tampouco pabillón, non sendo estas palabras que tremelan ao vento, derantes mortos que escravos. E ficamos nós sós, Hortelín de Rosiña. O pan da Hortelinda é portugués, tamén Paul Eluard e Martin Luther King, unha broa sen donos en cestas estelares, Hortelín de Rosiña. E xorden e rexorden dos profundos as velas de relinga, as mil lanchas seiteiras, afogadas, nova marina, foula máis roncel, na ardentía total de caldebarcos, lanchas, carochos e pataches, chalanas e jamelas, jaleóns, racús, trincados, botes, busetas, volanteiros, velas, que van do Neibonavia enchendo a canle de Carnota e a pasante de Sagres. Tamén son vida, e máis eu ámoas en todos os sentidos, Hortelín de Rosiña. Vós levades no leme un pulo, un soño de obra viva que ven de largas os horizontes, oásiles, sensibles dornas que facedes e refacedes, o rumbo e as derrotas da patria humilde e afiada. Na vosa proa naves todas levades sempre a lonca, e fera e dura travesía que vai do antigo reino de Galicia, co mar entrando no Courel, a futura República Galega. Hortelín de Rosiña. Non teño dó ningún de vós, aboas e máis nais que arribaredes das meniñas haiteiras do pasado. Manuela do Roxo divos, abrid a fiestra baldeira, e veñen revolteando na ría de Padrón e ser arriba por mares nunca dantes navegados. Hortelín de Rosiña. Navegaremos xuntos, mentres haxa nordés fendendo noro. Navegaremos xuntos mentres haxa canastros pros abrentes de Ons, mentres haxa sálvora como area, fame, paixón nas marusías. Navegaremos xuntos, Hortelín de Rosiña, navegaremos xuntos. E cando chegue a proa de partir, lombo ao mastro, e coas risas vela arriba,
vos avante con forza, anque vos doa, avante que non morra ninguén sen velomar. Hortelín de Roxiña, Hortelín de Roxiña, Hortelín de Roxiña. Ese mar que nos envolve e circunda, que tamén nos escindiu, foi o motivo preferido de moitos dos nosos poetas e tamén se fai das súas palabras. Foi no tamén para Bernardino Graña, que nos deixou o pasado 18 de xaneiro. Escoitamos agora, na voz de Tino Vaz, o poema de Bernardino, Como hai vivir sen a luz túa, que queremos que sexa tamén a lembranza, nosa lembranza para el, neste día de celebración da poesía. Cantar este poema que se foi nunha elexía pola praia de Rodeira abaixo. Que placer cantalo aquí con todas e todos vos. E que placer tamén cantar este poema despois de escoitar, recitar a Anxo Angueira, que sei que lle encanta cantar este poema, posiblemente a canción de amor máis fermosa de todos os tempos, e isto non é unha hipérbole. Case morto vivín sen coñecerte, a lona chaira seca e por absurdas rúas, onde ninguén me soubo dar mornura, onde ninguén me soubo dar mornura. Foi soedade desconforme adentro, e a semente a cair en terradura. Como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa, cantade. Como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa. Erguínme vinte o regresar a terra, como se aquelo fora todo un soño. Pesado de ti xa fora sempre miña, pesado de ti xa fora sempre miña. E foi real, materno en aloumiño, o bicote da lingua. E foi de novo, corazón adentro, comprender a existencia e a dozura. Como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa. Vamos, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa. Hoxe mesmo rachou o día en medo, entrou na fiestra un sol extraño imenso, e deixaches meu leito en mantas frías, e deixaches meu leito en mantas frías. Está a volver agora, corazón adentro, soedade o pro de mía, a convertirse cada cousa en tumba, cada minuto en 60 agullas. Como hei vivir
mañá sen a luz túa. Como i vivir mañá sen a luz túa, vamos. Como i vivir mañá sen a luz túa, moi ben. Como i vivir mañá sen a luz túa. Como i vivir mañá sen a luz túa. Como i vivir mañá, vaise. Como i vivir mañá sen a luz túa. Como i vivir mañá sen a luz túa. Retornando á imaxe, Oriana Méndez parte de Figuras estáticas de Luis Seoane para explorar a duplicidade e a identidade, o angustioso desdobramento do espello, o xogo especular, figuras estáticas que na súa duplicidade inestable inspiran un poema no que a identidade se dilúe, afastándose de calquera estabilidade e permanencia. Oriana Méndez. Bueno, moitas grazas. Súmome, como non, os agradecementos á Academia, académicos, académicas, traballadores, traballadoras que me fixeron estar hoxe aquí. María López Sández, nomeadamente. Cando María me fixo este convite, esta proposta, a verdade é que eu tiven bastante claro que me interesaba moito dialogar cunha obra plástica e, en concreto, con esta, que en máis dunha ocasión me interpelara polo que ten que ver, efectivamente, coa exploración da identidade, coa fragmentación do eu, ou así o quixen ver, non sei. Contovos un pouquiño que escribín en relación ao diálogo, brevemente. As figuras permanecen nunha inmobilidade aparente, pois o tratamento das liñas e a intensidade cromática, dominada por unha paleta de contrastes, suxiren unha tensión entre a unidade e a separación. Este mesmo contraste quixo reflectirse no poema que eu pensei, que centrei na figura e na relación de dous irmáns, dun irmán e dunha irmá, e que se presentan como desdobramento dun mesmo corpo ou como conciencia en continuo tránsito entre a disolución e a reafirmación. A irmá, ao despregar as súas ás, ábrese cara a unha integración cósmica, ou iso pretende ela, mentres que o irmán, ao se afastar do seu propio nome, do nome del, busca na perda un novo sentido de unidade. Por último, o verso sondar o inferno para coñecer a altura do ceo desexa contar a idea de que o camiño do coñecemento require a inmersión na cara escura da existencia. E agora está a cousa curiosa de ler o poema despois da explicación, digamos. A irmá recolle as súas ás e por unha fístula de sol abre o seu torso desde o centro. O contido esencia interior flúe como a lentitude ambarina do mel. Un fío deslízase entre areas de duna salvaxe, cae e afúndese, comeza a tecer, tece máis fondo, por si soa, cegamente, até onde, sen se desenfiar, cara a todos os lugares subterráneos, cara aos bosques mariños. Se coserse é un dicir siamés, está coséndose a irmá a todos os lugares ocultos, bordada por un filamento nervio secreto do corazón. O irmán érguese e fita. Se as miñas ás abertas en abano carecen de sombra, se carezo de sombra, asme amar, non marcharei. O irmán arrédase do fulgor do seu propio voo, afasta o corpo do seu nome propio, percorre coa ollada as vereas tecidas baixo a superficie do areal, até onde,
por un fío de irmá que non se desfai e con ecos de si mesmo di: sondar o inferno para coñecer a altura do ceo. Dille: non marcharei. Se dúas as se despregan nun único corpo, se dous corpos poden abandonarse a un único músculo para se alzar, cómaros novos para se abrir no sentido do vento, irán con vértebras de aire sostidos na liña que separa a caída do ascenso. Ferve a noite sobre o lombo dun senlleiro corpo escrito que pode, sí, pode voar. Moitas gracias. Baldo Ramos mergúllase na obra plástica de Seoane formulando unha hipótese explicativa para a contención da radicalidade vanguardista e atopando no compromiso con Galicia e a súa historia a áncora que impide o voo que arrincaría a obra do peso último da referencialidade. Baldo Ramos. Ben, boa tarde a todas e a todos. É para min unha honra, un placer estar aquí convidado por a Real Academia Galega homenaxeando a un dos artistas que máis admiro. Estaría moi orgulloso desta edición que preparastes, a verdad. Luis Seoane abriu moitos camiños como creador, como poeta, como deseñador gráfico e editor, como pintor e muralista, como debuxante e gravador, como escultor e cartelista ou como impulsor de múltiples iniciativas culturais. Moitos deses camiños percorreunos ata dar co destino que soñara. Por iso, en ámbitos como o do deseño gráfico ou do cartelismo se converteu nun referente internacional. Pero teño para min que, como pintor, non chegou a desenvolver as súas potencialidades ata as últimas consecuencias. E seguramente unha das razóns que expliquen este feito sexa o seu compromiso radical con Galicia, antepoñendo as súas expectativas persoais como creador a conciencia colectiva de que a súa obra pictórica debía ter sempre un pé na historia de Galicia, na súa tradición e na súa cultura. De aí ese concepto que acuñou de figurando recuerdos, esa creación de formas herdeiras das paisaxes e dos personaxes da súa memoria, que nunca deixou de carrexar no seu fardel de exiliado, practicando unha figuración ditada polos seus recordos. Ese exilio deulle a oportunidade de desenvolver internacionalmente a súa carreira artística e de experimentar en moitos ámbitos creativos, pero a súa pintura seguramente non evolucionou libremente de xeito natural, por sentir que a súa fidelidade a Galicia pasaba por seguir pintando esas mulleres que a simbolizaban e esas paisaxes que o acollían no valeiro que provoca a diáspora. Este estancamento na evolución da súa pintura fixo que non se completase o proceso de abstracción no que indaga dun xeito decidido na década que vai de 1955 a 1965, o que provocou que non actualizase os motivos temáticos da súa obra plástica e que, de algún xeito, dificultase a súa evolución creativa, se ben o seu traballo plástico abre moitas portas que estaban por abrir despois da Guerra Civil na arte galega. Vennos á cabeza o caso contrario de Pablo Picasso, pintor malagueño, exíliase, pero a súa obra evoluciona sin condicionantes sociais, a excepción de proxectos por encargo como Guernica. A súa evolución como artista estivo desvinculada temáticamente do pasado histórico e cultural do seu país, e iso abriulle perspectivas anovadoras radicais para a súa traxectoria artística. Pero Luis Seoane, afortunadamente para Galicia, foi un artista moi diferente. A pesar da súa xenialidade, nese sentido máis contida, tamén foi máis cómplice coas necesidades culturais do seu pobo. E poderíamos dicir tamén que máis xeneroso.
E iso fixo que, de algún xeito, a súa aposta pola renovación na pintura non deixase de estar lastrada por unha fidelidade ao pasado que lle impediu afrontar a ruptura que supón toda a grande achega artística co seu pasado inmediato. Postura que suporía para o Seoane comprometido con Galicia unha especie de traizón ao legado artístico que herdou para conservalo, enriquecelo e dalo a coñecer internacionalmente. E este poema dialoga con este cadro, que podía ser calquera outro desta época, na que ele estivo experimentando no ámbito da abstracción. Abstracción 1959. A natureza fragmentada. As coordenadas que non precisan dun lugar para determinar a ollada precisa. O tempo retido, alleo á dicción compartida. Visión estática do corpo que foi cidade, paisaxe recordada. O exiliado nunca soña. O exiliado aprende a esperarse en esperanza. Concibe formas que serán co tempo xeografías habitadas, localizacións dunha luz que cristalizará na voz dos que herdaron un xeito de ver, un xeito de tecer a esperanza con fío de prata e silencio de trementina. Repousa nos ocres a verdade que anticipa a floración dunha arquitectura habitable só no interior da memoria. Equilibrio e raíz. A voz que ensancha o seu caudal para desembocar na beleza traizoada polo teu compromiso. Nesa ollada fragmentada, enraíza a natureza do mundo que nos legaches. Moitas grazas. As cartas, os epistolarios, condensaron boa parte das arelas e inquedanzas dos axentes culturais clave dos 2 séculos que nos precederon. Neste tempo de mensaxería instantánea en soporte digital, sentimos a maxia dese xénero epistolar repositario do noso ateigado da emoción do instante do humano. María do Cebreiro volve a ollada unha carta de Cunqueiro a Seoane, de transcrición e conservación azarosa, para evocar esa voz íntima que insta o amigo a debuxar e ergue a beleza e a inocencia do papel de cor sobre a escuridade e o abismo que había de separalos. María do Cebreiro. Pois eu agradezo moitísimo á Real Academia Galega, que está encarnada na figura da miña amiga María. Este convite que ademais me permite volver á Coruña, que sempre é unha alegría, ver amigos e amigas que hai tempo que non saudaba, conversar un pouquiño entre bambalinas. A verdade é ser feliz aquí entre vós. E é verdade que tamén este convite me deu a oportunidade de volver sobre unha carta que eu transcribira, se non lembro mal, porque a miña memoria é azarosa, se non lembro mal, transcribina aquí, neste mesmo espazo, nunha exposición, que eu saiba, que non sei moito sobre isto, a carta non foi editada, e eu tive moitas dúbidas moito tempo sobre a súa datación, porque non sei se porque eu non copiei a data ou porque realmente non hai data, non estaba moi certa diso. Pero a carta unía por un fío dourado, tenso e que rompeu a 2 amigos, Cunqueiro e Seoane, que un día foran nenos. E eu, debe ser porque estou criando 2 nenas, tendo moito a imaginar agora, non o facía antes, agora, como é a xente, como era a xente de nena. É un exercicio moi interesante, penso que, en xeral, optimista, axuda a confiar na vida. Entón, esa amizade que quebrou era o que había detrás deste poema, e que quebrou inevitablemente, quizáis non para sempre, porque Seoane obedeceu o mandato de Cunqueiro e seguiu pintando, xa nos anos 70, aquilo que nos 30 lle dicía Cunqueiro que seguira pintando. Aí vin algo de fermoso. E logo, quero declarar que teño algo en contra da palabra inocencia, bastante, pero emprego no poema.
Entón non quero que esta explicación sexa ningún tipo de xustificación, porque para min é unha palabra moi problemática. Penso que non existe a inocencia como absoluto, non existe, penso, en termos históricos e políticos, pero en cambio coido, e desde que crío nenas vexo máis claro, que sí pode existir no mundo entre nós como vontade, como esperanza, como desexo. En ese sentido empreguei. E tomo unha cita inicial de Luis Seoane, do libro que se citou aquí varias veces, A maior abundamento, que di: agora de vello amo máis a vida, os homes, os boscos, as follas das árbores, agachado sobre un papel reproduzo calquera miudenza. Aqueles homes admirábanse, foran nenos queridos polas nais que os arrouparan en noites que ninguén lembra. A vida fora xusta ao pousar unha luz nos seus corazóns e abrir un camiño diante dos seus pés. A guerra separounos, mais sempre lembrarían aquel papel de cor no que podían armar poemas ou barcos nun tempo no que a inocencia era posible. E vou ler co vosso permiso a carta de Cunqueiro, que é realmente o poema, non? Meu amigo di Cunqueiro, recibo a túa tarxeta. Andamos todos moi desperdigados e moitas doces cousas xa se foron. Se de algo che vale a miña verba, escóitame, debuxa, debuxa, debuxa. Eu amo as túas cousas, e moitas vegadas contemplo os teus debuxos, dos poemas de si e non, as cousas túas que teño. Que foi daqueles cartóns que pintaches con modelos de sombreirería, con escenas de circo? Eu quería un. Douche por el 10 poemas. Trato? Que encantador. Escribireiche longo. Eu son o mesmo rapaz de sempre. Quérote e gardo de ti a curiosidade e a violencia nena do teu ser interno e sinxelo. Recibirás papel de cor. Teu Cunqueiro. Chegamos ao final deste acto que quixemos que fose unha celebración do Día da Poesía, unha homenaxe á figura poética e artística de Luis Seoane e tamén unha lembranza para Bernardino Graña. Quixemos que a atención á figura de Luis Seoane estivese aberta a súa produción semiótica total e ímolo despedir agora, despois desta evocación que nos toca tan de preto nas palabras de Cunqueiro, na voz de Tino Vaz, cantando para Luis Seoane, para un pintor. Ben, cando cheguei aquí bastante cedo, non había ninguén, estaban os de son, os que levan a parte técnica que con tanta pulcritude e con tan boa man me fixeron estar aquí moi cómodamente, certamente. E me dixeron que neste tipo de actos, que suelo haber bilsis, entonces estaba pensando si pedirlle á organización que me permita romper o esquema e cantar outra peza que non está anunciada nese caderno que tedes, pero entonces vou a cantar o que estaba previsto e logo por favor, me pedides un bis e vos canto que vos quería cantar. Vale, lo bis. Vale, a ver que pasa. E que Luis Seoane siga respondendo á destrucción coas testas redondas feitas coma oboes de Albinoni. Do ventre de esperanza librei a alborada, do verde espiñento erguín o toxal, do río Mainiño un espello de prata, da xiada da erva pranto de cristal. Co vento ricei o baile das follas que o corpo do outono lucido deixou. Virei que abalaba
as árbores espidas que eran o lápiz, alento e ronco. E eu que quixen falar como a un pincel, entre as cores ser terra xermolar. Atopeime ca busa da beleza, aquela que nos soños percuré. Da chuvia parín as vaguas do tempo, do frío da morte, da flor do dolor. Xunteinas nun pano por ver que ferían, con zume de fogo armei un solpón. Estelas infindas trouxeron a noite, con beizos de lume un astro xurdiu. Levaba da man un carro de estrelas, con voz de braseiro cantaba para mí. E eu que quixen falar como a un pincel, entre as cores ser terra xermolar. Atopeime cos astros da beleza, aqueles que nos soños percurei, aqueles que nos soños percurei, aqueles que nos soños percurei. Sí, foi a contrarreloxo que me pediron que decidira un bis, por se pedían un bis, que previsiblemente nesta casa sempre se piden bises. Vale, pois entonces este un bis que pudera ser un cuadro de Luis Oane, osadamente, pero en realidad o que non ven a ser unha bebedeira de metáforas. Era unha tarde de agosto de 2011 e eu estaba cas miñas sobriñas, teño 3 sobriñas, e sempre quixen facerlle unha canción a cada unha. Tiña unha pendiente de rematar que se chama Ayudí, e entonces aí asistiu unha bebedeira de metáforas hasta que decín, xa está, xa chega. Entonces ten, como sabedes, as estruturas das cancións veñen, digamos, guiadas por o que é o refrán, que é o que se repite despois de certos versos. E o refrán dice: porque a vida vívese no amor, porque a vida consta de aprender a deixarse pousar nunha canción. Calquera persoa que leve un curso vital de 20, 30, 40, 50, 80, 100 anos, sempre terá en cada retrinco da memoria unha canción que o ilustre. Vai no vento curtindo a moravela, o teu pano alegre a revoladura, un poema de eternas primaveras, dalle farole foroito a singradura, procurei na casca dunha noz ser navío de faroles e de estrelas, agardando o feitizo dun rumor. En
cantado por a lira da serea, porque a vida escríbese no ser, porque a vida vívese no amor, porque a vida costa de aprender a deixarse pousar nunha canción. Barlo vento tenro da mañá, beizo da auga, camelia, ardor de lúa, faz guirnaldas coas ondas ao falar, desfollando segredos da mornura, delicada libélula de abril, cabaliño do demo mans de seda, que coa gracia do verbo faz xurdir o roteiro azul da lavandeira, porque a vida escríbese no ser, porque a vida vívese no amor, porque a vida consta de aprender a deixarse pousar nunha canción. Deitarase no niño dun solpor o semblante dun leito de magnolias, nacaradas polo iris dunha voz, ateigada de aloumiños na memoria, tesitura branca do sorrir, dalle luces e alento ás polvoretas, para que o cosmos inmenso de sentir desete na luz da natureza, porque a vida escríbese no ser, porque a vida vívese no amor, porque a vida consta de aprender a deixarse pousar nunha canción, porque a vida escríbese no ser, porque a vida vívese no amor, porque a vida consta de aprender a deixarse pousar nunha canción. Grazas, Tino, pola música e polo entusiasmo, que tamén se agradece, non? Bueno, pois moitas grazas a todos e a todas pola presenza. Moitas grazas á Fundación Luis Seoane, encarnada aquí por Carmen Jiménez, a directora, e por o noso concelleiro que nos acompañou hoxe e que yo agradecemos moito a Gonzalo Castro. Grazas a todos, grazas aos que fixeron posible isto, que é fundamentalmente a sección de literatura da Real Academia Galega, que está representada nesta sesión por María López Sández e máis por Marilá Aleixandre, que é a súa coordinadora, pero que hoxe non pode estar porque está ausente noutros atafegos alá polas terras de Madrid. Pero, bueno, mandámoslle dende aquí un bico de agradecemento polo traballo que axudou, inspirou esta xornada. E grazas, en xeral, tamén porque, claro, citáchedes moitas veces este libreño, esta pequena xoia, que está deseñada por un amigo que queremos moito e que admiramos moito na Academia, que é Pepe Barro, que se cadra nos está vendo outra vez do streaming, entón agradecemos yo, e por Nélida Cosme, que é a nosa editora, a nosa directora de publicacións, exquisita, sempre publicando e editando. E, por tanto, eso tamén hai que salientalo. Moitas grazas a todos, a todas, e, como din polas terras de Lugo, ata outra mellorada.